Boas tardes a todos. Hoxe me vin ao meu pueblo, a Guardia, porque quería facer un vídeo para dedicarlo a unha persona moi especial. Moncho, vai para ti. Faemos hoxe 10 aniños donde Milladoiro, nas festas do meu barrio, na Guardia, as festas da guía, estaba actuando e cantando no momento que te coñecín, quen poidera namorala. Fixen unha peza que espero que te guste, un paso doble, así que aí vai para ti. Parabéns por ser como eres, que sepas que te quero, que pasaría 100 anos máis contigo. Parabéns meu gaiteiro, parabéns meu ben.